Bueno, este curso foi un pouco atípico, entón realmente si íbamos en prazo das cousas básicas que hai que desenvolver, pero tamén intentamos priorizar o tema do benestar emocional do alumnado. Entón, sí que é certo que algúns documentos e proxectos que a ser un instituto de nova creación pois tiñamos planificados para este curso, pois a veces decidimos en función das necesidades do día a día, hai cousas que vamos a retomar no próximo curso. E a nivel académico as materias siguen, os currículums siguen e temos objetivos que cumprir, pero tamén moitas veces o profesorado é consciente de que este curso tamén hai que atender moitas veces a temas de titoría, de como están os rapaces e as rapazas, entón a veces intentase ser un pouco flexible nese senso e bueno, imos en prazo, sí, das cousas que hai que facer e a vida do instituto continúa, pero hai cousas que temos que ser conscientes de que este curso é atípico e non podemos pretender cumprir os objetivos normais do que sería un curso normal, entón hai que adaptarse. Pois como dicía a miña compañeira Alba, este foi un curso atípico a todos os niveis, e entón o profesorado, que sí que está avanzando no currículum das materias, tamén é certo que tivo que facer un esforzo de adaptación, porque impartir docencia con estas condicións, cumprindo os protocolos de seguridade, conlevou a cambios de moitos tipos, por exemplo, nas materias máis manipulativas, de contacto físico, ou os proxectos de tipo cooperativo tiveron que redeseñarse, repensarse. Pensamos en educación física, en tecnoloxía ou na área de música, que tivo que este ano ensaiar novos camiños, e en xeral iso ralentizou quizáis ou deixou de reforzar determinado tipo de aprendizaxes para centrarse noutras. Eu a nivel de orientación, por exemplo, bueno, a nivel de orientación e profesorado, porque todo influye, todos o percibimos. Sí que a sintomatoloxía a nivel psicolóxico este ano foi brutal. Penso que é tamén un reflexo do que está acontecendo na poboación en xeral, pero sí que os temas de ansiedade, irritabilidade, desmotivación, unha certa apatía, non en todo o alumnado, pero penso que eso, como está acontecendo na poboación adulta, hai xente que está levando a situación mellor e outra xente que está con estes síntomas, e ademais se xunta que a estas idades non teñen a madurez emocional que podemos ter os adultos, bueno, a adolescencia é unha época inestable, entón a veces poden magnificar calquer cousa que lles este pasando porque a situación non é fácil, e traer así estes síntomas, e sí que se nota. Entendo que o profesorado a veces tamén pode costar enganchalos, motivalos, non sei, entendo que debe ser así, non? O alumnado, e sobre todo canto máis pequeno, hai que sacar o sombreiro diante deles porque se comportou moi ben, cumprindo os protocolos, estando nas súas cadeiras, nas súas mesas tantas horas, facendo as labores de limpeza, etc. Pero tamén o que se nota é esa pasividade obrigada, falta de alegría, unha chispa, e entón ás veces, sobre todo canto máis pequenos, que se están comportando moi ben, pero tamén ao mesmo tempo é difícil ás veces sacalos desa inercia, o que ao final a situación un pouco os amordaza tamén, en certa maneira. A comunicación non é igual de fluida, imagina tamén as materias que teñen unha parte comunicativa moi grande, oral, e entón iso o profesorado sí que percibe certa esa apatía obrigada que ao final fai que a aula perda tamén o seu perfil como tamén un lugar de convivencia, de espazo de grupo e de aprendizaxe colectiva, non? Iso sí que se percibe. Este curso estou vendo máis a preocupación deles tamén polo mundo adulto. Moitas situacións que a mellor non tenían que estar vivindo, situacións complicadas na casa, a nivel, moitas derivadas da pandemia, a nivel laboral, a nivel de enfermidades, e a mellor moitas veces que a hora de falar eso, que eu transmito, que falen na casa, cando están tristes, cando están mal, sí que me atopei máis que outros cursos o decir, que, por exemplo, meu pai xa ten bastante ou que miña nai tamén está pasando por unha depresión, ou que na miña casa temos este problema económico, e esa que tamén lles fai grandes, porque tamén quere dicir, que eles tamén empatizan con que non queren ser unha carga moitas veces, que aí nos intentamos que falen, porque estas cousas vamos vivindo, cando estamos tristes hai que decilo, cando estamos irritables hai un porqué, hai que decilo, pero sí que eu, sacando o positivo que sempre hai que sacar de todo isto, penso que tamén é unha oportunidade para madurar emocionalmente e que a preocupación que a veces teñen pola situación cos pais, reconvertila e falar de todo isto, e,
e seguir avanzando para superar a pandemia e para que isto quede en un curso diferente. Tal que nos fixemos no confinamento todos na súa casa, de que vai ser disto, seguro que saen cousas boas, non? Eu creo que ainda moi cedo para pensar, se non temos perspectiva. É verdade que as súas idades as cousas se viven de outra maneira, de maneira moi intensa, e para eles un día é un mundo, e as cousas que pensan que perdan no día a día, unha saída, unha excursión, unha actividade extraescolar, unha amizade, un estar cos amigos, é un mundo. Hai que pensar que van valorar máis eses momentos pequenos, iso que botan en falta, e se cadra incluso o centro escolar foi un lugar precisamente de liberación para moitos e moitas deles, e entón eu creo que quizás por aí pode haber algo bo, non? A valoración das cousas pequenas do día a día, incluso da imaxe do que é a actividade académica e da escola. Algún caso complicado que tivemos a nivel así emocional, o sea, particular, e a nivel xeral igual a importancia nosa como profes ou como pais ou como nais, como adultos, de axudar en esa regulación emocional, que les teñen, o sea, a importancia que ten o que les podan estar un pouco tranquilos desde o punto de vista emocional, e o famoso autocuidado que ahora se fala tanto, de ter momentos de ocio, pola repercusión que está tendo, porque quizás o que me sorprendeu é como que podemos ver no alumnado como os dous extremos, alumnado moi implicado, moi traballador e que o mellor estivo ou está centrando demasiado a súa vida no académico, 100% estou no académico e entón se me falla un día un examen se me cai o mundo, ou o outro lado, o alumnado que está moi nervioso e tal, e se lle fai tan difícil poder centrarse, poñerse, coller unha rutina, e entón, pois casi deixa os estudios a un lado. Non, eu penso que aí a clave, seguindo con que comentabas ti tamén, o tema emocional, se conseguir chegar a eles, facer un bo vínculo, e conseguir que relaxen un pouquiño e que estén ben emocionalmente para tirar adiante na escola, pero cuidándose tamén. O tema do ocio, que parece un clásico, pero que é certo, moitas veces falas con eles e dices, bueno, que momento tes ti bo a semana? E a veces non te saben decir ningún. Teñen, si, contactan entre eles coas redes sociais, pero é necesario o que antes facían, que é quedar un día, 2 horas, ir a pasear, ir a xogar a baloncesto. Son clásicos, pero creo que sí que sigue sendo o que máis pode chamar a atención, que este ano moitos abandonaron totalmente, en esas estamos intentando que recuperen. Ocio, actividade física, momentos placenteiros cos compañeiros.